Neste Día Mundial dos Lácteos na Escola, a Conselleira de Medio Rural fixo unha parada no Colexio Froebel da cidade de Pontevedra. Alí, Ángeles Vázquez anunciou que Galicia é unha comunidade principalmente exportadora de lácteos, xa que aquí somente se consume o 18% dos mesmos. Polo que anunciou que as xornadas que organizan dende o Froebel co reparto de lácteos aos seus estudantes son fundamentais a día de hoxe. Estas xornadas son fundamentais por algo moi especial, e non só por o produto en sí, que é de excepcional calidade, senón por todos os estudios que avalan que os nosos cativos han de consumir lácteos o menos 3 veces o día. E non o día, Conselleira de Medio Rural, non é que o diga INLAC, é que son estudios de carácter científico. O leite é moi bo para o desarrollo dos cativos en todos os ámbitos, aporta moitísimas vitaminas e moitas veces é o mellor antibiótico que poden ter os nosos cativos para facer fronte a certas enfermidades. Os pequenos estiveron encantados con esta iniciativa, onde puideron escoller entre diversos produtos vencellados co sector lácteo, produtos saudables e necesarios pro día a día dos máis cativos. Moi ben. Pareceche ben? Sí. Gustanche en xeral este produto saudable o que eixo? Sí, moi boa. Por que che parece boa? Porque la comida está muy rica y los lácteos son buenos. Pues muy bien, me parece muy buena idea. ¿Por qué te parece una buena idea? Hombre, porque así comemos más lácteos, que son muy buenos, ¿no? Muy bien. ¿Por qué? Es porque son muy saludables. Bien. ¿Por qué te parece bien? Porque así todo el mundo puede participar en algo, así para aprender cosas y... Dende a Consellería anunciaron que a reducción do consumo de leite en Galicia sitúase nun 30%. Por esta razón, insisten na necesidade de potenciar o consumo de produtos lácteos dende os máis pequenos aos máis maiores do mesmo fogar. Co cal, unha mensaxe, é fundamental o consumo de lácteos, porque senón acabámolo suplindo por algo que non ten nada que ver co lácteo. Debemos de consumir o menos 3 veces lácteos o día, e cando digo lácteo non ten por que ser só leite líquida. Falamos dos yogures convencionais, falamos de os yogures líquidos, falamos de batidos, falamos de queixo, falamos de mantequilla, é dicir, todos aqueles derivados que ao final pois introducen, non, no noso corpo aquilo que en realidade precisamos. Unha xornada diferente a que se viviu no Froebel, onde ademais de consumo de produto lácteo, unha avó dun dos alumnos contou as súas experiencias que moitos anos antes viviu nese mesmo edificio cando era un cativo como o público que hoxe lle prestaba moita atención.